A campaña de En Común Unidas Podemos en Galicia basease na loita social feminista e ecolóxica. Estas tres cuestións atópanse nas problemáticas que sofren as mariscadoras. Así, o puxeron de manifesto os representantes da organización tras a reunión que tiveron cas traballadoras de Carril. Falamos de cuestións que teñen que ver con normativas europeas, pero tamén de moitas que teñen que ver con como a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, esquece sistemáticamente as problemáticas ambientais que afectan ao conxunto da cidadanía, pero particularmente ao mundo do mar e particularmente as mariscadoras en Carril. Ademais deso, falamos de todas aquelas cuestións que no que ten que ver con materias de seguridade social e de traballo afectan a estas traballadoras de Carril e do conxunto da comarca e da ría de Arousa. Segundo a organización morada, as mariscadoras reclaman melloras no coeficiente de xubilación e o recoñecemento de diferentes enfermidades profesionais. Que non teñen as enfermedades profesionais que las padecen recoñecidas, como é o caso do túnel carpiano ou outras cuestións derivadas das humidades como as cistitis ou de estar agochadas todo o día, como pode ser artritis ou artrosis pola humidade tamén, e tamén é unha cuestión que o coeficiente reductor, sabedes que para moitos empregos está reducido, como é o caso incluso dicían elas, dos seus propios homes que facían o mesmo traballo que elas, pero en vez de estar a pé, pues estaban evidentemente nunha lancha, non? E dicían que para eles podería ser un 0,20, para elas era moitísimo menos, non? Ángela Rodríguez considera que o seu partido é o único que pode solucionar estas problemáticas. Un goberno de dereitas non vai apostar por cambiar radicalmente as condicións laborais destas mulleres. Un goberno de dereitas non vai a facer que estas mulleres deixen de cobrar 500 euros ao mes ou que estas mulleres non se poidan xubilar antes. É un goberno do Partido Socialista e de Ciudadanos tamén é un goberno de dereitas. Nós, por iso, queremos seguir apostando por un goberno que teña valentía e se saquen de mudar todas estas condicións laborais. E pensamos que ese goberno valente solamente é posible se Unidas Podemos en Común estamos neste goberno representando a cidadanía galega, en este caso os dereitos específicos das mulleres mariscadoras.